Estamos aquí concentrados outra vez, vimos en manifestación e levamos un día de folga, outro día máis, e non vai ser o último, en contra da negociación que se está a dar en Madrid polo convenio de arte. Convenio que o único que pretende e para o único que vai a servir é para precarizar as condicións laborais das compañeiras e dos compañeiros do sector. É un convenio promovido polas grandes multinacionais do sector, sobre todo a cabeza Inditex, Mango, H&M, bueno, hai moitas, CIA, Primar, que o único que quere é salirse dos convenios provinciais porque son moito mellores e con moitas mellores condicións dos que teñen e do que queren negociar a día de hoxe en Madrid. Teñen un preacordo xa firmado, un preacordo que vai a supoñer, se se leva a cabo e se se firma ese convenio, que vai a supoñer que van a cobrar entre 2.000 e 3.000 euros menos cada traballadora, vai a supoñer que van a perder días de licencias, vai a supoñer que van a deixar de cobrar o 100% nas baixas e moitas máis cousas. A obrigatoriedade de traballar en domingos, cousa que a día de hoxe non a teñen, entonces é un convenio que o único que ven é a precarizar, precarizar e precarizar, e facer máis barato e facer máis millonarios a quen xa gana moitos miles de millóns cada ano.